A oficina móvil do programa Acelera Pemes da Deputación segue a súa viaxe pola provincia ofrecendo asesoramento dixital de balde a profesionais. O presidente da Deputación visitou unha este luns en Monforte de Lemos. Ata o momento, o programa prestou o apoio a 2.000 pequenas empresas e autónomos da provincia. José Tomé destacou a importancia deste esforzo para modernizar negocios e aumentar a súa competitividade. O programa, financiado nun 80% con fondos europeos, tenta reforzar o apoio ao tecido productivo como factor esencial para fixar poboación no rural. Nesta segunda fase, Acelera Pemes desprazarase ata o 20 de xuño a máis de 50 concellos.